Moi boas. É probable que non saibades que a Consellería de Educación publicou un novo baremo de méritos unificado que se vai aplicar a determinados concursos. Se non tedes coñecemento disto, non vos preocupedes que aquí estou eu e a miña página web para explicárvolo todo. E a que concursos afecta este baremo unificado? Pois, por exemplo, o de atención preferente, o de persoal asesor da Consellería, dos CFR ou dos CAFI, ou as prazas pros equipos de orientación específicos. Ningún destes concursos que acabo de mencionar vai ser convocado este ano por parte da Consellería, pero sí que hai un concurso que é o de prazas convenio programa que este ano a Consellería si vai convocar. De feito, hoxe, 19 de xuño de 2025, debería ter comezado xa o prazo, pero non o vai facer porque a Consellería tivo un erro técnico, entón o prazo non vai comezar ata dentro duns días. Dito isto, hai tamén outro concurso que é o PIALE, no que está en dúbidas de se vai aplicar ou non este baremo unificado, así que deberemos esperar ao curso que ven, a que se convoca o PIALE, para comprobar se efectivamente se aplica ou non este novo baremo unificado. E que puntúa neste baremo unificado? Pois o que estades vendo agora mesmo aquí nas vosas pantallas. En primeiro lugar, a antigüidade únicamente puntúa os servizos prestados como persoal funcionario e vai ser unha puntuación de 1 punto por ano, pero tamén van puntuar as fraccións de menos dun ano, é dicir, os meses. Despois, en méritos académicos que puntúa? Pois puntúa, por exemplo, os doutoramentos, os mestrados, os premios extraordinarios no doutoramento, licenciatura ou grao. Tamén puntúan titulacións de grao de primeiro ciclo ou de segundo ciclo. Tamén hai un apartado no que van puntuar aos certificados de ensinanzas de idiomas pois de nivel C2, C1, B2, B1, tamén os títulos de FP e os títulos profesionais de música ou danza. Tamén vai puntuar desempeñar cargos directivos e, por suposto, a formación e perfeccionamento, tanto a formación superada como a impartida e como tamén a competencia digital docente. Por suposto que este baremo unificado se aplique a varios concursos non quere dicir que en cada un poida haber apartados diferentes. Estes apartados diferentes ímolo atopar no apartado de outros méritos, porque aquí vai haber concursos nos que se requira un proxecto coas características que estades vendo aquí nas vosas pantallas, e noutros pódese requirir, por exemplo, pois formación específica nunha lingua estranxeira, como podemos ver noutro concurso no que se vai aplicar este baremo unificado, que é o da Praza de Galego no Cañada Blanche de Londres. E por último, se queredes saber máis sobre este baremo unificado, podedes acceder á miña página web, profesoradogalicia.com, e desatopar na portada unha nova pestañiña que pon baremo unificado, accededes e ides a topar todo isto que estades vendo aquí nas vosas pantallas, incluso unha calculadora na que podedes introducir os vosos méritos e que automáticamente vos vai calcular a vosa puntuación. Sen máis, despídome, espero que esta nova página web vos sexa de axuda e vémonos no próximo vídeo.